O outro día eu preguntaba se era conveniente poñer sitios porque algún comentario que a destrucción, o turismo masivo, depredador, que non sei que, non sei canto, e a imensa maioría dixo que sí, que había que poñer. E incluso había unha resposta moi acertada. Unha cousa é que te patrocinen e que veña aquí alguén que non son eu, por exemplo, non? Unha persoa destas de importancia que hai no mundo, e que veñan milleiros, pero a min o alcance que eu poida ter é moi limitado. Entonces, pues, gracias a todos polo tempo que dedicastes en contestar, por animarme a seguir facendo cousas, e hoxe eu íbame parar un pouquiño, a veces cando buscas información de determinados monumentos é pouca, e pois, como a min que ten uns coñecementos bastante limitados, non? Pois, pero aínda así me atrevo a contar do que li. Estou en Gargantáns. Gargantáns é unha parroquia de Moraña. Estou nesta Mojón, Pedra, Marco, Menir, o que levaba Obelix ao lombo nas películas, verdad? Das Asterix e Obelix que iba cargado, pois este é un Menir. E do que lín eu, pois podría ser un monumento que marcara un territorio, verdad? Un Mojón, o que nós, os galegos, conoceríamos como un marco. Tamén é conocido como Lapa de Gargantáns. Lapa podría ser un monumento funerario que marcaba un enterramento, e incluso outros dicen que ten unha simboloxía que se podía ser un símbolo ou sobre un culto á fertilidade. A verdad, me sonrío, pero para en serio, recorda, pois, o que recorda, non? O que si está claro é que a xente que entende destas cousas data isto casi 3000 anos antes de Cristo, o sea que esta peza, esta Lapa, este Menir, pois estamos falando de que ten 5000 anos, xa choveu por encima. Nel hai está tallado unha especie de cazoletas. Eu alguna vez me contaron de algún arqueólogo para que servía, pero este tipo de talla, pero nunha superficie plana, non? Incluso falaban de que podía ser para poñer luminarias, pero neste caso, pois, aquí non sei. O que si é que aquí hai unha intervención humana que está marcado, e algún sentido tiña, porque aunque os homes de fai 5000 anos tamén as cousas lle poñían sentido, non? Vale, pois aquí o deixo. Un do Menir, hai máis en Galicia, podemos un día, algún teño recollido, pero ao mellor un día se me dá por facer un tour por diferentes sitios. Mira, por aquí hai máis cazoletas, estaba tallado casi en todas as caras, aparecen. Entonces, bueno, eso, Lapa, Menir, de Gargantáns e Moraña, ou tamén coñecido aquí como Lapa de Gargantáns. As miñas explicacións non lle facen caso, non son moi rigurosas, pero o que teña curiosidade, buscando en internet, pois hai xente que escribe destas cousas que si sabe, non? Eu, ao final, son un que anda por aí, polos camiños, polo país adiante, intentando mostrar o rico que somos. Gracias, compartid se vos gusta, se vos parece interesante. Hasta logo.